Que a verdade é que sempre un placer voltar a Vigo. Sabedes que son moitas as veces que vemos a Vigo para falar de moitos temas, pero hoxe outra vez para falar de vivenda, de novos avances que damos en materia de vivenda. Nos hubiese gustado poder facer este acto en parcela como estaba previsto inicialmente, pero as condicións climatolóxicas o desaconsellan, entón por eso o facemos aquí nesta delegación, pero igualmente quixemos vir para dar a coñecer que hoxe iniciase este novo bloque de vivendas, de 16 novas vivendas de promoción pública no polígono 1 de Navia. Sabedes que o polígono 1 é o que xa temos rematada a urbanización, que xa estamos construindo. De feito, este é o último bloque de edificios que restaba por iniciar a súa execución. Con este xa son todos os que temos iniciada a súa execución. E sabedes tamén que estamos urbanizando o polígono 2, que estamos traballando tamén nas edificacións dese polígono 2. De feito, xa temos a meirande parte dos proxectos redactados, estamos facendo os informes técnicos e xurídicos pertinentes para nas vindeiras semanas empezar xa a licitar a execución de obra destas vivendas do polígono 2. Por lo tanto, sen descanso, unha aposta total polo Concello de Vigo. Neste caso estamos a falar de que se inician 16 vivendas que teñen un plazo de execución de 16 meses, que contamos que con ese uso das técnicas preindustrializadas o mellor incluso pode reducirse ese prazo. 4,3 millóns de euros de inversión para vivendas públicas, neste caso destinadas a alugamento, toda vez que contan con fondos MRR, preto dun 20% de fondos MRR, o resto, 80% fondos exclusivos da Xunta de Galicia. Comentaba o técnico que utiliza técnicas industrializadas como esa madera contralaminada, ese CLT, na estructura, e que efectivamente temos unha forte aposta na Xunta de Galicia, tanto por darlle un pulo ao uso das técnicas industrializadas a través dun convenio que temos formalizado co clúster da construción e coa Fundación Galicia Construe, que estamos traballando nese mapa de capacidades, neses profesionais excepcionais que temos na nosa comunidade autónoma para que esas técnicas se empecen a implementar na nosa comunidade autónoma. Por suposto, dentro da Xunta de Galicia temos que seguir o exemplo e por iso imos darlle un pulo a ese uso das técnicas industrializadas. Estamos fomentando nos este uso de técnicas industrializadas e tamén o uso da nosa materia prima autóctona, neste caso a madeira. Somos unha fonte rica nesta materia prima, como é a madeira, e por iso tamén temos ese pulo pola madeira e ese convenio que temos co Xera para fomentar o uso da nosa madeira. Por tanto, hoxe un bo día, o día no que seguimos a avanzar en materia de vivenda, no que seguimos a avanzar en materia de vivenda para o Concello de Vigo. Hoxe se inician estas 16 vivendas de promoción pública que contamos con que sexan entregadas xa na metade terceiro trimestre do vindeiro ano 27. Moitas gracias.